Mira, eu son de Lalín e teño que ir traballar á zona do Estilo, Santiago, e todos os días teño un recorrido de 50 minutos, máis ou menos. Teño que ir pola Nacional 525 porque a P53 é inviable. Podo usala un día que teño un apuro e se veño desde Lalín xa peor. O sea, é inviable, porque xa me deixaría a parte do sueldo. E sería genial que houbera unhas bonificacións. E pois tendo unha axuda, pois podería ser viable utilizala máis a miúdo. As bonificacións da P53 xa son unha realidade grazas ao BNG que incorporou esta medida ao acordo de investidura. Este é un primeiro chanzo, descontos de até o 75%, mais non será o único que daremos en defensa dos intereses dos galegos e das galegas. Co BNG, Galiza gaña.